Este sábado, por 8º ano consecutivo, a Estrada converterase na capital da sidra escanciando 5.000 litros de 27 sidrerías, das cales 7 son estradenses e 6 internacionais. Esta feira da sidra veu para quedarse, isto xa é unha marca máis da Estrada, pero ademais é unha festa, a diferencia de outras, onde o rural participa moitísimo, non? Si hai tradición de mazá e de sidra nas nosas parroquias e iso fai que moitísima xente ás aldeas, moitísima xente rural se achegue o día da sidra á Estrada para poder compartir e para poder socializarse. Pero ademais de sidrerías, se por algo destaca a Estrada é pola produción de mazá, un mercado en alza pola gran calidade deste froito nesta zona. Este año, ya el octavo, la dimensión que le damos va a ser un poco más internacional. Tenemos contactos europeos porque hay que reconocer que la Estrada es quizá el concello de Europa más productivo en manzana y eso no solo lo hemos visto aquí, sino que también lo están viendo fuera. Hubo unha temporada que a mazán de importación, tanto no País Vasco como en Asturias, frenounos bastante a veta, do cual nos centramos bastante na nosa industria que é costundrín enchantada. Hoxe por hoxe os caldos asturianos e vascos notouse nestes anos atrás que perderan algo de calidad, precisamente era por mazás de baixa calidad. Ahora estamos chamando a nosos produtores da Estrada precisamente pola calidad. Por lo tanto, quere decir que a sidra vai por un lado, as mazás van polo outro, novas plantacións que a xente está a preguntar, e mercados están totalmente abertos. Nadie quedará na Estrada con un kilo de mazán sin vender. Iso é moi importante porque esta feira apórtanos amistad, conocimientos e seriedade para que todos no mesmo grupo, tanto manzaneros como sidreiros, temos o noso produto prácticamente vendido. A festa tamén conta cunha distinción especial, o Grolo de Ouro, coa que se homenaxea cada ano a unha persoa ou colectivo. Nesta ocasión será para a Escola Politécnica de Enxeñería Superior de Lugo. A Escola Politécnica de Enxeñería de Lugo, ca que vimos colaborando cando ainda estábamos no ano cero, pois xa nos chamaban e íbamos mandámoslle mostras de, mazá da Ribera de Callobre, estaban facendo monovarietales, fui metendo interés, como dicía Pampín e Jesús, estuveron proxectos de fin de carreira feitos para facer sidra, estuveron vindo aquí á Estrada, caracterizando a Rabiosa, despois co tema da sidra, visitaron a sidrería de Ribela, visitaron a sidrería de Peroja, o sea, dándonos valor de, digamos que a parte de I+D, que no tema da sidra é moi importante desarrollar, e como veredes o día 8 vai haber deste tipo de sidra, nos novos modelos e novos sabores e novas variedades que están facendo. Entonces, por esta colaboración, pues vamos, este ano damos o Grolo de Ouro á Escola Politécnica Superior de Lugo e virase o director a recollela, que é o señor Tomás Cuesta García, o director da escuela, vai vir a recollelo. Para a degustación será necesario adquirir un vaso por valor de 5 euros, co cal se poderá probar todas as sidras que se desexen. A adquisición do vaso é un dos piares fundamentais para o mantemento da festa xunto coa axuda do Concello e os seus patrocinadores. Está empezando a haber tamén colaboración na Estrada, que non é só ir ao Concello e pedir, eso do sabemos fazer todos, pero estábamos vindo casas comerciales, en este caso temos os vasos que os patrocina o Seguros Helvetia, vai se colar unha pancarta patrocinada por electrodomésticos PDL. Entón esperamos que vaya isto, que vaya cundindo, a hostelería está se incorporando, vai entendendo tamén o mensaje, que non é só unha festa de un día, sino é un sector que hai que, desde a hostelería, a sidra non arrancaría, sino é unha hostelería detrás que arranque e promocione o seu consumo. Todo isto encaminhado para que ao largo do ano a Estrada se consuma, se beba e produzca sidra de calidad. Non só unha feira máis al uso, desas gastronómicas que hai en Galicia, que se acabou a fiesta, se acabou a romería, para casa. Entón, aquí isto é un sector produtor que está dando a coñecer o seu potencial produtor, tanto de mazán como de sidra. O acompañamento musical correrá a cargo dos grupos Os do Fondo da Barra e Fanfarria Taquicardia, pechando a xornada cun concerto de Isidro Vidal. Pois 8 anos despois, creo que está confirmada como un dos grandes eventos gastronómicos e culturais da nosa vila. Creo que está sendo un reclamo turístico de primeiro nivel e a Estrada xa é coñecida, non só en Galicia, sino tamén no norte na Cornisa, como un referente no mundo da sidra.